e benvidos a este concerto absolutamente extraordinario. Dende Holanda, dende Ámsterdam, con clásicos do rock and roll. Hai que prepararse para dar en condicións, van a soar dende os Beatles a Jimi Hendrix ou Rolling Stones. Insisto, dende Holanda, directamente dende Ámsterdam, todo o poder de Alien Moon! Pero digo que este é un concerto absolutamente extraordinario porque é unha expresión de amor destes músicos holandeses a un holandés de Oleiros, Mark, fundador deste grupo, a que moitos de vós seguro que debestes coñecido. Claro, buenas aplausos. É unha expresión de amor, é un soño cumprido da principal enxalmante deste proxecto, da compañeira de Mar, da súa namorada, de Pilar Silva. Aplausos poderosos. Como sabedes, a quen está descubrindo esta historia neste momento, Mar finou moi prematuramente, moi antes de tempo, no ano 2014, cando soubo que estaba enfermo, tivo esa temperanza de ánimo e cunha persoa elegante, noble, profunda como era, en Holanda fixo unha gran festa para se despedir de todos os seus amigos. E logo veu con Pilar aquí a Oleiros. Pero faltaba ese soño, ese encontro. En Oleiros tiña que soar a música do seu grupo. Había que pechar ese círculo de amor. E Pilar teimuda traballou ata que o conseguiu. En fin, isto está sendo un éxito de aforo, é normal, casi non se cabe, porque alén da xente de Oleiros e de toda a contorna, está aquí medio Holanda. A ver, Pilar, sube un momento, por favor. Este aplauso para Pilar. Contanos, muchos quieren convocar a medio Holanda. Bueno, xa sabemos todos que conocemos a Surso, que é un pouco exagerado. Pero bueno, hai moito holandés aquí que veo estar aquí con nós. Jananga, Van, Fetsen, percorreron, aquí están eles tamén, Karen, Kit, Arnau, John, con todos nós. Percorreron moitos kilómetros para poder facer este sono unha realidade hoxe aquí. Tamén hai outros que non veñen de Holanda, pero tamén percorreron moitos kilómetros para estar hoxe aquí, como Isa, Luis, Monse, Adrián, igual me olvido de algún, perdonade. Estou un pouco nerviosa, que son moitos. Moitas gracias a todos e a todas. Síntome moi emocionada porque podes compartir este... Después podemos regalar emoción. Guía de ruta. As cadeiras están ben, pero teñen un uso limitado porque vai a haber que mover o corpo, porque Alien Moon é música para bailar. No primeiro momento escutaremos clásicos do rock and roll. Despois escutaremos a propia música de Mar, moita dela creada aquí en Oleiros, e logo un fin de festa no que, insisto, temos que choutar e esterilizar tanta alegría, tanto cariño e tanto amor compartido. Xa vos lo dixen, vai ser un concerto extraordinario. Imos presentar en condicións a Alien Moon, na batería Arno, aplauso poderoso. No vais a oír. Na guitarra, yo. En la voz, aplauso poderoso para Cari. E sempre con todos nós, Mar, Alien Moon. Buenos días. We're gonna play a song. It's called Cold Shock. Once was a sweet thing, baby.
I'm walking out anyway. That's a cold shot, baby. Yeah, it's a drag. It's a cold shot, baby. We love that. So sad. So sad. So sad. So sad. And now, a very good singer and guitar player.